Estes xestos tan comuns son un luxo cando se viven situacións como a dos doentes obrigados a desprazarse para recibir tratamento contra o cancro. Agora teñen un fogar en Lugo, no que descansar, asearse ou tomar un café. Este é o piso de acollida que acaba de abrir para eles a asociación Somos Unidos por el Cáncer, unha iniciativa pioneira que recibiu os parabéns das institucións. A sanidade eu creo que non podemos entendela hoxe solo como o propio proceso do paciente do que está sufrindo unha patoloxía, non, senón tamén a afección que ten no seu entorno. Na provincia de Lugo sabémolo moi ben. Sabemos moi ben o que é a ruta do cancro, sabemos moi ben o que é ter que, pois, un paciente, en vez de ser atendido en Lugo, ter que irse a Coruña ou ter que irse a outra cidade. Favorece sobre todo os nenos e nenas que padecen cáncer neste caso, porque lles dá unha vida cotidiana que, estando nos hospitales, pois se perde un pouquiño. Felicitar a Somos. Este piso de acollida é un gran proxecto dunha asociación con menos de 2 anos de vida que conqueriu involucrar a moitos lucenses e a empresas porque está volcada cos doentes de cancro e coñece moi ben as súas necesidades. Cando realmente cando unha persona pasa por estas situacións sabe o que realmente hai, pois intentas axudar. Ves que hai xente pois que realmente reclama servicios pois deste tipo. O piso ten capacidade para 8 persoas. Os usuarios poderán ser derivados dende os propios servizos do ULA. É moi fundamental a enfermería, porque é a que ten un contacto directo co paciente, entonces, bueno, si realmente detectan eles ou elas algún problema en algún paciente, pues son os que realmente lle poden falar de nós, que contacten con nós e nos facilitarles un pouco a cousa. As familias de doentes de cancro que precisen do calor dun fogar só teñen que poñerse en contacto con Somos Unidos por el Cáncer.